Alumnos e titulados da Escola de Imaxe Son de Lugo da Fundación TIC concorren con 5 traballos audiovisuais á 13ª edición dos premios Mestre Mateu. Trátase da serie web Haters, do documental Escamas e Sangue, a curta metraxe Action Painting e 2 videoclips de grupos lucenses, Máscara, de Zootropa e Arrepentido, de Mundug Blues Party. A Academia Galega do Audiovisual ven de publicar a listaxe definitiva de candidatos na que figuran as 5 producións coas que colabora a Fundación TIC a través do seu alumnado e prestando apoio técnico aos equipos dos que forman parte realizadores e produtores titulados pola Escola de Imaxe Son. As producións lucenses que contan co respaldo da TIC compiten cun total de 111 obras presentadas este ano aos Mestre Mateu. A Academia Galega do Audiovisual dará a coñecer o vindeiro mes de marzo os finalistas de cada categoría.